E chega o momento de repasar, de avanzar o que será a xenda musical en directo para fin de semana, sempre buscando concertos de rock ou músicas afíns que nos fagan emocionar e que nos fagan disfrutar de unha experiencia da música en vivo que non ten comparación con escoitala grabada. Está moi ben, con todos os soportes que hai hoxe, pero a min personalmente me gusta máis a música en directo. E a Fernando Sampedro, o noso guía en isto do rock and roll tamén. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días, pois sí, estou completamente de acordo co que dis. Moi ben escoitar os discos na casa, claro que sí, eu de feito prefiro na casa escoitar os discos de estudio que non os discos en directo, que os discos grava. Pero logo non hai nada comparable á experiencia de sobre todo nunha sala pequena, non? Diana, de peso artista a 2 metros de ti, pois aí desgranando, vaciándose en estea, non? Como fan, pois, a maioría de artistas de rock, do resto non vou poñer a man no lume, pero a bo fe, seguro, o 100%, todos os que aquí comentamos o fan. Acabas de decir unha cousa que a mí me chama a atención e que precisamente a mí en disco non me gusta escoitar a música en directo. A música en directo claro, me gusta escoitar en directo. Claro, a ver, está que hai discos en directo, sobre todo nos 70, pues gloriosos, non? Pero que son de referencia, incluso dentro deste país. Pois non sei, o Rock and Ríos, sin ir máis lonxe. Sí, por exemplo. Miguel Ríos, sin ir máis lonxe xa. O Balón al Rojo Vivo, o en directo del 91 de Burning, bueno, hai uns cuantos que son absolutamente imprescindibles en cualquier discoteca que se precie, non? Pero, aínda así, a min dame os discos de estudio donde saíron originalmente cancións que aí se incluyen, sempre o preferirei o disco en directo. Sin embargo, logo, sobre as táboas, pois xa é outra cousa. Aí non hai nada comparable a escoitar o disco na tua casa. Absolutamente nada que ver. O problema é cando decías ti, pois, sobre todo, a mí me gusta máis en salas pequenas, ter o artista pois pretiño. Cando son concertos moi grandes e estás moi lonxe, xa non me fai a mesma graza. Eu ia ir a ver el último na fila, pois o ano que ven na Coruña, pero como é no estadio de Riazor, non, eu non vou ir, porque como é no estadio de Riazor, estás moi lonxe, xa non me gusta. Home, sí, xa podía ser, non sei, na Capitol de Santiago ou na Mardi Gras, non? Ou no Fórum Celtic ou Gallá, que xa non o temos aquí, sí, ¿no? Tamén. Pero bueno, en fin, de todos modos, esos concertos xa de estadio, sempre é mellor eso que nada, non? Pero bueno, sí, aí tamén a experiencia é moito máis fría. Aí se vai vivir máis o acto social que o concerto. Claro, exactamente, acabas de decirlo. Bueno, por eso, pero eso son cuestións cada uno, evidentemente, non só que recomendamos é que vayan os concertos, que vayan porque merece a pena. Exacto, mira, como decía aquel, cada un gasta os cartos no que quere e baja as escaleras como pode. Efectivamente. E como podemos baixar as escaleras musicais esta fin de semana? A onde temos que ir? A onde nos levan? Xa levamos unhas semanas dicindo que hai saturación, non? Hai que facer encaje de bolillos para poder chegar, a todo non, porque é imposible, pero a casi todo. Eu creo que esta semana é a máis repleta do ano xa. Bueno, pues vaya cosa que nos dis, pues estamos xa en ascuas. Por onde temos que empezar? A ver se damos con todo. Eso sí, é que xa arrancamos hoxe xoves. Mira, xoves, venres, sábado, domingo, o lunes descansaremos e o martes a propina. Bueno, vaya, non sei se teremos forza para todo. Vamos ter que desayunar e comer forte e descansar todo o que podamos. Como comenzamos hoxe? Pois hoxe, bueno, igual que mañán e pasado, son os 3 últimos días, as 3 últimas datas e as máis importantes tamén do ciclo, xa comentamos aquí, do Outono Codax Festival que se celebra en Santiago, como todos os anos. Bueno, patrocinado por esa marca de viño da terra, non? Xa que patrocina o festival, pois mira, lle facemos unha mini publicidade gratuita
que de pouco sirve, porque eu non bebo viño, co cal co cal, pero debe ser bo, polo menos, pois, se preocupa pola cultura. Tamén hai os premios Martín Codax da música, bueno, pois aí entre os seus responsables debe haber alguén que realmente pois lle gusta a música e patrocinar pois ese tipo de eventos musicais para contribuir a que teñan lugar, non? Pois xa son 15 edicións as que leva Martín Codax co ciclo de outono Codax sempre en Compostela, e digo que chega aos seus actos finais, xa empezou fai 15 días, e agora pois na Sala Capitol, na sala emblemática, pois teñen lugar tanto hoxe xoves como mañá venres e o sábado, pois as tres últimas actuacións, e son, pois, ao meu modo de ver, as máis interesantes, non? Así que este bloque Outono Codax, pois, vai xa de golpe e porrazo. Hoxe xoves, unha das artistas da música negra máis interesantes dos últimos anos, Valerie Jung, bueno, está sendo toda unha sensación cada vez máis en Estados Unidos. Aquí en España vai increscendo tamén a súa popularidade e bueno, pois mira, xa foi portada incluso da revista Popular 1, cousa que non está ao alcance de calquera de hoxe, e sobre todo pois artistas máis novos, non? Bueno, pois Valerie Jung o conseguiu, merecidamente, por suposto, e agora chega por primeira vez a Galicia. A súa música é unha fusión, ela toca en directo, canta e principalmente pois toca a guitarra e o banjo, podémosla encadrar dentro da música americana de raíces, americana, que se chama, que é unha fusión pois de country, blues, soul e gospel, basicamente como ingredientes principais, non? Unha voz sensual, aterciopelada, e bueno, unhas composicións e uns arreglos pois francamente imaginativos, que eu teño moitas ganas de verla en directo para ver se a exuberancia que se percibe nos seus álbumes a reproduce en directo, que, bueno, estou convencido de que sí, porque levará unha banda á altura das circunstancias, ademais. O sea que hoxe, para ir arrancando, pois unha das artistas noveles, pero bueno, ela xa ten 40 anos, pero bueno, é un longo camiño ata a cima. Xa o decían en ACDC, fai moitos anos. Bueno, pois aí está por primeira vez na nosa Galiza, Valerie Jung, seguro que non tardará moito en volver a repetir. E bueno, luego mañá venres volvemos a Capitol, xa podemos quedarnos en Compostela ou ir e volver. Bueno, hai que facer a logística aí cada un como boamente poda, porque mañá é o turno de dous artistas diferentes, uns vellos coñecidos da afición, como, bueno, xa viñeron moitas veces por aquí, pero sempre son ben recibidos e sempre montan un bon cipitoste, que son os Godfathers, os padriños. Sí, señor. Quen non se acorda daquel birth, school, work, death, era o ciclo da vida, non? Que cantaban eles alá polos primeiros anos 90. Sí, iba a decir, xa choveu. Sí, pois aí siguen en activo os irmáns, o cantante, o guitarrista, os irmáns Cohen, aí siguen dando caña, puncarreando con todas as ganas. E bueno, pois mira, despois duns aniños de ausencia de Galicia, que a última vez xa foi antes da pandemia, creo recordar que era na sala Le Club, a última vez que vinieron por aquí, por Coruña, Santiago. Espera que te perdemos un pouquiño, a ver, recolócate un pouco, que normalmente a veces é de cosa de colocarse ou darse a volta. A ver, ahora, se te escoito mellor. Aí de fagar mellor. Bueno, un pouquiño mellor, a ver se te escoitamos. Estou no mesmo sitio no que estaba, Sí, pois agora un pouco mellor, cosas da tecnoloxía, como sempre. Será o vento. Bueno, a ver se ahora sí. Ahora sí, bueno, pues estaba falando dos Godfathers,
que chegan formando mañá un doble cartel cun artista que é todo o contrario a eles, un artista tamén xoven, novo, que chega por primeira vez a Galicia. Non é moi coñecido, porque todavía non publicou ningún álbum, está a piques. Ele se chama Les Green, é un artista que eu vin estes días algún vídeo para ver que tipo de música. E, bueno, é un soul rock, pero que recorda a súa posta en escena, a súa hiperactividade e puntiño de locura que mostra. A mí me recorda moito a Little Richard. Entón, pois, bueno, vai ser divertido, sobre todo divertido de ver. Bueno, pois cancións intensas, rock and roll, soul rock, a toda a pastilla, e, bueno, pois, cun home que se vai a jugar en vídeo, de eso estoy convencido. Creo que imos acabar estresados de tanto velo. Bueno, pero aínda nos queda o sábado, venres, xoves e venres potentes, e o sábado que? Pois o sábado despedimos por todo o alto, o Tono Codas deste ano, cunha banda que en realidade son dúas. É unha fusión, unha unión de dúas bandas. Unha chamada Comodo, que estiveron este ano, precisamente, no noroeste, pop rock, nunha sesión, non recordo o día, pero bueno, nunha sesión vermú na Praza das Cárregas, ao mediodía tocaran, encandilaron aos asistentes. Por outro lado, outra banda que se chama Moundrag, que é instrumental. Bueno, pois estas dúas bandas son francesas, aunque ainda que algún dos seus componentes é belga, me parece, pero bueno, esa zona francófona, non? Imos deixalo aí. Pois se fusionan de vez en cando, xa teñen un álbum e van publicar agora estes días xa o segundo, se xuntan baixo fusionando, en primeiro lugar o seu nome, e se fan chamar, atención porque é difícil de pronunciar, Comodrag and the Mounodor. Estaba lendo eu e non sabía pronunciarlo tampouco. É un nome difícil. Sí. Que vas a ver? Pois a Comodrag e a de Mounodor. E así, pois, son esas dúas bandas xuntas e revoltas, pois facendo unha música máis setenteira da que fan habitualmente, así con moito órgano que recorda por momentos a Deep Purple, a Grand Funk Railroad, a todos os grandes do rock dos 70, non? Con o seu punto psicodélico. Bueno, unha proposta destas que a mí me encanta e que non é moi habitual de ver, porque eso son dúas bandas amigas que de vez en cando, pois eso, se fusionan para facer unha música distinta e complementaria ao que fan por separado, non? O sea, un cuarteto máis un terceto, resultado final temos 7 músicos no escenario, pois disfrutando eles en primeiro lugar, e se a banda disfruta a voce que todos os que estemos ali presenciando a súa descarga de rock setenteiro, vintage, retro, chámese como se queira, pois tamén disfrutaremos do lindo. Así que como colofón o Tono Codas deste ano, Comodrag and the Mounodor, o sábado na Sala Capitol tamén de Santiago de Compostela. Se te pido que repitas o nome, oístes, se te pido que repitas o nome, eres capaz? Sí, Comodrag and the Mounodor. Bueno, sí, señor, acabas de pasar con nota o examen, sí, señor. A miña admiración total. Bueno, pois eso no que concerne ao Tono Codas en Compostela. Pero hai máis cousiñas por aquí tamén. Mira, o sábado, por exemplo, se non queredes acercarvos a esta proposta, e sodes un pouco máis conservadores e preferides quedar pola zona de Coruña, pois está un bello roqueiro, imos decir, aunque o roqueiro sempre me pareceu que tuvo máis ben pouco, máis popeiro, pero bueno, como é Mikel Erenchun, o líder de Duncan Du, máis popeiro, sí. Está facendo a súa xira de 40 anos do primeiro disco de Duncan Du. A ver, Duncan Du foi unha excelente banda, a mí me gustaron, un rockabilly poperizado, ou un pop rockabilizado, chámese como se queira, que logo xa evolucionou hacia sonidos máis
dark wave, máis pop electrónico, sobre todo polas aportacións de Diego Vasallo, que non quixo formar parte desta xira. O sea, a idea inicial era facer unha reunión entre Miki Berenchun e Diego Vasallo para conmemorar eses 40 anos de Duncan Du. De feito, se anunciaron nos festivais, xira Duncan Du, 40 aniversario, pero, ollo, xa estiveron aquí tamén en este verán, non sei se foi no Morriña ou no Recorda, non dos dous, bueno, pero, ollo, que non haxa confusión, non son Duncan Du. Diego Vasallo non forma parte desta reunión, está retirado do mundanal ruído, cobra vos royalties, porque é o autor de todas as cancións, non ten dúbida. Pero non están enfadados, ou sí? Bueno, non sei a súa relación, como Andy Lucas? No, creo que non chega a tanto. Polo menos non son tan patéticos como eses dous personaxes. Bueno, musicalmente xa non digamos. Bueno, no, evidentemente hai unha diferencia, con todo o respeto, a mí me gusta máis Duncan Du, evidentemente, sin ser o meu grupo favorito. Sin respecto ningún. Duncan Du, a ver, son Led Zeppelin comparados con a merda esa de Andy Lucas. Por favor, non dimos para. A ver, al teléfono de Luditos, Andy Lucas. Pues que aludan. Bueno, vamos ao grano. Está Mikel Erenchun esta fin de semana, entón, en Coruña? Sí, no Palacio da Ópera, xa digo, sin Diego Vasallo, pero con un repertorio 100% Duncan Du, pero, eso sí, coa súa banda habitual de directo, que é unha boa banda, por suposto que sí, pero non son Duncan Du. É Mikel Erenchun tocando as cancións de Duncan Du, que, bueno, ao fin e ao cabo, é o que a xente quere oír, non? Ainda se publicou onte unha entrevista na Voz de Galicia con Erenchun, na que di que evidentemente esta xira é a que máis está triunfando da súa carreira en solitario, non? Ainda que xa se anuncia correctamente Mikel Erenchun tocando Duncan Du DD40, é o nome da xira, Duncan Du 40, son as cancións que a xente quere oír, e por eso está enchendo todos os recintos nos que el mismo xa confesa que para a próxima xira, si non toca as cancións de Duncan Du, bueno, en todos os concertos sempre mete 2, 3 ou 4, pero non é un repertorio 100% Duncan Du, pois evidentemente, en lugar de tocar no Palacio da Ópera, pois tocará no Garufa. Bueno, que tampouco estaría mal. Non, claro que non, pero bueno, que el xa é consciente de que o que a xente quere é escoitar pois as 4 cancións de Duncan Du que foron grandes éxitos, non? E bueno, pois aí está no Palacio da Ópera este sábado Mikel Erenchun. Eu repito, eu me vou a Compostela a como Dragan de Monodor. Sí, señor, me tes sorprendido, que dominio. Pero ainda nos quedan cousas, non? Seguimos, que isto é non parar. O domingo, a visita, por lo menos unha visitiña semanal ao Mardi Gras, non? Que sigue coas súas celebracións do 26 aniversario, ou 26º, se o decimos en ordinal, pois este domingo chega unha banda británica que xa estivera anunciada o ano pasado, pero ao final cancelaran a xira e non puideran vir por enfermedade do seu líder, o único membro original, Paul Fenech. Pero esta vez sí teremos este domingo a The Meteors, no Mardi Gras a partir das 9 da noite, bueno, pois descargando, eles son uns dos pioneiros do psychobilly, esa fusión de punk rock e rockabilly, non? Unha banda veterana que leva desde o ano 79 en activo, xa digo, só queda Paul Fenech, o cantante e guitarrista da formación original. E bueno, pois é a primeira vez que chegan a cidade. Si estiveron algunha outra vez máis en Galicia, pero aquí na Coruña propiamente dita é a primeira vez para The Meteors. E bueno, pois é recomendable porque é unha banda histórica, ainda que sexa dentro do underground, non? Pero que eu recordo que nos 80, además que nos seus concertos se liaban tardísimas, bueno, povos salvaxes, peleas, bueno, era a época na que o punk and roll estaba no seu máximo apogeo, súmalle a eso
un público, en Inglaterra falo sempre, un público repleto de hooligans, xa tes o Cristo montado. Vaya combinación, sí, señor. Claro, agora xa pasan os anos, todos estamos máis modosiños, máis tranquilos, e seguro que non quita que o domingo no Mardi Gras peguemos uns botes e fagamos uns pogos na medida do que as nosas artrosis e dolencias e osos varias nos permitan. Pero bueno, é que me estou imaginando a situación. É que me estou imaginando a situación. A min, polo menos, dando botes, o mellor acabo lesionado. Claro. Esto sería o psychobilly de xeriátrico, como quen di, non? Bueno, pero non cabe duda de que vai ser un concerto moi divertido. E ali estaremos, pois, a ver o que se coce. Igual, pois, non sei, non estou fomentando a violencia, ni moito menos, Dios me libre, pero bueno, así nacen as lendas do rock and roll. Quen sabe si se respirará peligro no ambiente. Peligro por si algún se lesiona dando un bote, evidentemente. Sí, eso será un máis tomado. Haberá ambulancias medicalizadas fora, non? Pois igual non era mala idea telas por ali, Bueno, pois eso, o domingo, despois xa co Deportivo xoga ás 2, mira, bueno, ata as 9 da noite hai tempo de sobra para dormir a siesta. Ou para ir a urgencias tamén. Tamén. E chegar ao Mardi Gras para disfrutar do show dos Meteors, non? E, bueno, pois a propina o lunes, mira, despois de 4 días o lunes imos tomalo con máis calma, relaxarnos un pouquiño, non? E o martes a propina, volvemos á carga. Ai, amigo, pero que propina, que isto sí que... Mira, si a mí me preguntas, bueno, de todos estes concertos os que estás falando, elixe solo un, me quedo con este do martes. No Mardi Gras, volve, despois de que se tivera que cancelar o seu show en 2020, porque estaba previsto, me acordo, para o 21 de marzo do 2020, o sea, unha semana despois de que empezara o confinamento, pois Bob Wayne iba a facer unha actuación en solo acústica na cidade, no extinto xa, por desgraza, Baba Bar, e bueno, pois non pudo ser, evidentemente. De feito, ese 14 de marzo do 2020 Bob se encontraba en Alemania, de xira, ali quedou durante 3 meses. El só na súa furgoneta, cando se lle acabaron os cartos, porque claro, non había avións para regresar a Estados Unidos, ele de Seattle, claro, pois ali quedou, sin posibilidade de... sin cartos, bueno, cartos se acabaron, pasados 2 ou 3 semanas, e, bueno, pois, que fixo para sobrevivir? Pois toda unha aventura. El aparcou a furgoneta nun parking, e ali todos os días, o facía en streaming tamén, pois admitía donacións, e a xente, ali, os veciños, pois lle levaban comida, que podía lle daba cartos, bueno, pois estivo, digamos, vivindo como un vagabundo, ata que finalmente poido coller un avión para volver a Estados Unidos, non? Pero foi casi, pois, 3 meses despois. Vaya aventura. Cando se abriu o tráfico aéreo. Sí. E non foi o único músico que se viu nunha circunstancia desas, E claro, a ver, se eres de U2 ou de Metallica, pois sempre tes máis recursos. Pero se eres Bob Wayne, pois non. E, bueno, agora volve con toda a súa banda de Outlaw Carnies a dar un show, xa digo, coa banda completa no Mardi Gras o sábado a partir das 8:30 da tarde, porque antes de que Bob Wayne asalte o escenario, coa súa banda de forajidos, ele, xa digo, é un dos maiores exponentes do country outlaw, do country de forajidos, ese que popularizaron nos 70, pues, Johnny Cash, Chris Christopherson, Waylon Jennings, Willie Nelson, David Allen Coe, bueno, os que iban en contra do establecido, non, os rebeldes do country. Pois Bob Wayne é o que mantén a antorcha desa rebelión, desa revolución do country, bueno, pois auténtica gozada, pois igual que tivemos este lunes pasado a Warhaven and the Outliers, que xa falamos deles a semana pasada, e bueno, pois foi un dos concertos do ano e todo o mundo quedou alucinado. Pois, de novo, vos garantizo que con Bob Wayne ides quedar de novo abrallados e coa boca aberta. Bueno, e antes de que Bob Wayne e os Outlaw Carnies
tomen o escenario, ás 8:30 abrirá o show Jay Moonley en solitario, esta vez sí, el solo con guitarra e banjo e algo de percusión, ofrecendo un show exclusivo. Ele é o líder dunha banda que eu adoro, que se chaman Slim Cessna's Auto Club, que tamén ten outro proxecto, Moonley and the Lupercalians. Iban a tocar na Coruña fai 3 anos, pero finalmente se cancelara, e agora, bueno, pues temos a sorte de que o seu líder, o predicador, que ten pinta de predicador do norteamericano, non? Misterioso, que sabes que oculta algo ese predicador, ese preacher. Bueno, pois el é un das figuras máis relevantes do que se chama o Denver Sound, Denver en Colorado. O Denver Sound, que non deixa de ser unha fusión entre folk, country e o gótico sureño, non? E, bueno, pois a proposta de Jay Moonley, eu recoñezo que non é para todos os paladares, pero bueno, si consigues entrar nela, podedes escoitar algún dos discos de Slim Cessna's Auto Club, a verdade é que se vos gusta a música oscura, así un pouco na onda Leonard Cohen, Mark Lanegan, de tipos de trovadores misteriosos, non? Que ocultan algo, personaxes de película de terror, de Misa de Medianoite. Pois Jay Moonley é un destes representantes, e, bueno, pois temos a sorte de que xiren xuntos, igual despois Moonley sube a colaborar en algunha canción con Bob Wayne e os Outlaw Carnies, ou allá, e senón, pois disfrutamos do show de cada un por separado nun doble cartel, que a golpe de martes, pois creo que non está, pero que nada mal, ollo, porque pode ser un dos concertos do ano, polo menos cos que os coñecemos, os que os esperamos con maior interese, ollo piollo, porque pode ser, para quen non este moi metido nele se anime a asistir ao concerto, que desde aquí os animamos a todos, pode levarse unha das sorpresas máis gratas dos últimos tempos. Aí queda eso. Satisfacción garantizada. Bueno, pues encima damos recomendacións e sabemos que van a triunfar. Que máis se pode pedir? E todo aquí no nome do rock and roll os xoves con Fernando Sampedro. Pois vaya fin de semana, a ver se sobrevivimos con tanta intensidade. Falamos a semana que ven. Pois si Deus, Bob Wayne e Jay Moonley queren, e o goberno permite. Efectivamente. Gracias, Fernanda. Ata entón, ata a semana que ven. Unha aperta. Nos vemos nas salas.